Como estamos uns minutos aínda de tempo para a hora en que está prevista a actuación de peche, que será que realmente peche a xornada de hoxe, imos aproveitar estes breves minutos previos, mentras as cousas se vai preparando, para despedir realmente a xornada. Digo para despedir a xornada porque realmente non despedimos a actividade, porque, como vou dicir a continuación, nós xa hai un par de anos decidimos que as conclusións eran algo excesivamente importante como para liquidalas nunha preparación de presa e correndo, así entre nós, aproveitando as pausas e demais. De tal maneira que os membros da comisión estiveron recollendo durante o día as conclusións das distintas mesas, temos unha serie de liñas conclusivas que queremos explotar, que as que daremos forma nos días seguintes, que serán consultadas tamén con algúns dos relatores e relatoras, etc., para realmente presentar un documento conclusivo e a poder ser propositivo, porque a xornada ten o seu interese, naturalmente, simplemente o feito de atoparnos e de falar destes asuntos xa cumpre unha función, pero realmente o noso obxectivo non está coberto se, ademais, non intentamos que alguén dea un paso adiante na dirección adecuada. Por tanto, prepararemos esas conclusións que faremos públicas nas próximas semanas, 15 días máximo, o que nos ven levando outras veces, e que vos faremos chegar. Realmente as conclusións son fáciles de establecer. Cando esta mañá estaba Paula Casares falando, e dicía, estas son as nosas conclusións, que xa non había que facer nada máis. Por que? Sin esperar a saber que o que iades decir todos durante a xornada, que sempre, insisto, é un paso adiante, non? É que en distintos encontros nós fomos chegando sempre á mesma conclusión, non? Daba igual que estiveramos falando do galego no deporte, que estiveramos falando da mocidade, que estiveramos falando do ensino a adultos, un ensino inclusivo dentro da lingua para que os adultos chegados de fora ou os adultos castelán falantes se integrasen na comunidade lingüística do país. Calquera encontro que fagamos, chegamos á mesma conclusión. E é que non se poden poñer, como se pretendeu en algún momento, e levámoslo dicindo moitos anos, todos os ovos na cesta do ensino. O ensino terma do seu pau, pero non pode termar de todos os paus. Da mesma maneira que nós xa percibíamos que non se poden poñer todos os ovos na cesta da familia, porque a familia terma tamén do seu pai. Claro que o ensino é fundamental, a familia é fundamental, pero tamén está a sociedade. Levamos reclamando espacio de socialización dos nosos fillos e netos en galego. E é a hora de volveros a reclamar outra vez. Por tanto, eses tres eixos do que ti falabas son tres eixos que se nos aparecen como unha realidade palmaria continuamente. Por tanto, por aí trataremos de avanzar. E eu sigo reivindicando o título da xornada que eu non puxen, pero porque a transmisión xeracional da lingua non é só cousa de avós, pais e fillos, é a sociedade a que ten que transmitir xeracionalmente a lingua. É toda a sociedade implicada. Todos con responsabilidades, ninguén está exento de responsabilidades, pero non é unha tarefa por línea matrilineal ou patrilineal, é a sociedade completa a que ten a obriga de garantir esa transmisión xeracional. Como digo, a xornada non acaba aquí, serán as conclusións, pero nós aínda temos un complemento máis desta liña dentro do ano 2021 na nosa programación, e que no mes de decembro está previsto dúas actividades que creo que son importantes e complementarias. Unha delas é que levamos facendo desde algún tempo, xa eran para o ano 20, pero non puido ser por razóns que todos coñecedes, unha serie de mostras de boas prácticas de inmersión lingüística dentro do ámbito do ensino. Queremos mostrar as boas experiencias. Entón, estánse facendo como pequenos vídeos que logo trataremos de explotar coa vosa axuda para o ano que ven, pero presentaremos en decembro. Pero que, ademais, temos preparado un informe sobre infancia e cultura. Infancia e cultura, porque xa que reclamamos que os nenos teñen que ter cultura en galego,
que cultura lles estamos ofrecendo? Ou, máis ben, ata que punto se están garantindo os dereitos culturais da infancia galega? Que cultura están recibindo, primeiro, e segundo, en que lingua están recibindo esa cultura? Entón, ese informe pechará este ano no mes de decembro. Pero antes, como ven aí o día 11 de novembro, e depois San Martiño trompos o camiño, o día 11 presentaremos unha gran ferramenta sobre xogos tradicionais, en colaboración coa Asociación dos Xogos Tradicionais e que quere tamén contribuir na liña en que Nerea e outros estaban dicindo aquí agora. Hai que volver a poñer en valor o noso patrimonio lúdico, que é moi grande, moi valioso e que todos os nenos acaban enganchando nel tamén. Nada máis, moitas grazas a todos pola vosa presenza e agora creo que xa fixen tempo suficiente de telonera para que veña a actuación de peche.